Pois iso, que fun a New York facer un máster. E que bonito, que grande New York, eh? Case como a Monte Alto. Faltalle pouco. Cheguei a Manhattan, 8 grados baixo cero. Mi madriña, que frío facía, eh? Conxelabaseche todo. Atas ideas, pensabas algo e xa, conxelado. Pois no máster había xente de moitísimos sitios. Había mexicanos, arxentinos, polacos. E logo había un brasileiro. Pero non era o típico brasileiro estes de samba ou fútbol, non. Este era un brasileiro de samba e fútbol a un tempo. Completo, vamos. Como el falaba brasileiro, pois grazas ao galego, era un desfase, porque entendíamonos perfectamente. E parábamos moito nun bar da Quinta Avenida, esquina coa Rúa 49, porque ali, non sei, será por aforrar, non lle poñen nome ás rúas, poñenlles números e xa está. Pois ali pasábamos horas, falábamos moitísimo, tamén íamos bailar, paseábamos por New York. Dixen por New York. Que por New York. Vale, xa está mellor. E moito máis non facíamos. Se cadra algunha cousinha máis e que dixemos. Sabedes que vos digo? Que co galego chegas a todo o mundo. Probade e xa veredes. Orgullosos do noso, orgullosos do galego. Ok, empezamos, tío. De arriba baixo, dende riancho, ata feces, fala galego. Ben o mereces, bum bum tch, bum bum tch. Falo galego, fala galego, nena, nena, bella, bella moza. Como mola, de que non falas coisas de mellor camín? Camín, fala galego, ben o mereces, bum bum tch, bum bum tch. Fala galego. Falo galego, fala galego, neno, nena, bello, bella moza. Como mola. Ti que non me falas coidas de mellor camín. Camín. Ti que non me falas coidas de mellor camín. Camín. Que saibas co galego, tamén ben do latín, do latín, do lamín. Pum punch. Pum punch. Pum punch. Ningún idioma alleo, por ilustre que sexa, poderá expresar en nome do noso os íntimos sentimentos, as fondas dores e as perdurábeis esperanzas do povo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e graza do idioma. Obra de arte insuperável, feita con amor, con dor e con ledicia polos nosos antigos, que recibimos en herdo e que temos a obriga de enriquecer co espírito do noso tempo. Boa tarde, con todos vostedes o reporteiro máis saudade é de lingua. Hoxe, a pé de rúa, preguntámoslle ao povo. E ti, que buscas? E ti, que buscas? Inspiración para escribirte unha carta de amor a miña má. E ti, que buscas? Eu, o de todos, traballo. E que sabes facer? Promocionate. Seguro que hai moitos empresarios vendo este programa. Eu sou facer de todo. Por iso me chaman o Mil Maños. E ti, que buscas? Eu, pois os meus recordos, a miña historia e os meus devanceiros. E vos, que buscades? O ascenso. E ti, que buscas? O mellor momento do día,
o encontro con Celso Emilio, Rosalía, Ferrín. E vos, que buscades? Eu busco unha rapaza guapa, os ollos marróns, alta, morena e cariñosa. Eu busco un mozo alto, forte, os ollos verdes, moreniño e cariñoso. E ti, que buscas? Unha boa lectura. E unha mazá casamenteira. Podemos facer un café e logo unha volta. Ben. Eu cumpriré o meu sonho. Home, a mí non me importaría triunfar no cine. E a mí encantaría me actuar no Teatro Real. E ti, que buscas? Eu non busco nada. Xa encontrei a miña lingua. Na oficina, xetos perdidos. E vostede que busca? Eu busco a miña filla. Xía! Ven. Galego. Todo o que buscas. Gústame que te guste a miña lingua. A min gústame xoar en galego. A min gústame que os bancos teñan o galego en conta. A min gústame que intentes falarme en galego, aínda que che custe un poquinho. Teño tantas cousas que contarche. A min gústame que as mates sexan en galego. Para darche que non quedan case bicos para mí. A min gústame que a médica e o enfermeiro me curen en galego. Teño tantas ganas de atoparte. Gústame o seseo, a geada e o rotasirmo. Que non queda case sitio para mí. Gústame que se faga xustiza co galego. Estou feliz, estou contento. Aquí no peito ven adentro.
mí o que me gusta é cando os pecarrechiños empezan a falar en galego. A min gústame que me lembres en galego. Gústame que me lembres en galego. E a min gústame que nos pubs poñan música en galego. Tanta forza para abrazarte, que non quedan case forzas para mí. A min gústame ler, ver e escoitar en galego. Tanta vida por diante, tantos días para amarte. A min gustar, gústame que non me traduzan o cazá con leite. Estou contento porque te teño aquí no peito, ven adentro. Estou contento, estou feliz porque te teño aquí diante do Dicir que fermoso sai o sol esta mañán para ti. Que bonito poder sentir a ledicia, a morriña. Que delicia poder falar con agarimo a un amigo, dar un bico a tu anai. Que festeiro a turuxar cando danzas na punteira e un gaiteiro está a tocar. En galego paro, en galego xinto, en galego canto, sabes que non minto. Todo puedo hacer, en galego es todo el mundo, ¡qué buen mundo es!
que fachenda poder viaxar en carrilana e despois unha feira visitar. Que bonito o respirar o recendo dunha xesta, escoitar o mar. Que sorte poder contar. Teño dedas, teño unhas, teño dúas mans. Que bonito poder xogar, ver voar un papamento, se escorrego nun bambán. En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que é bonito. En galego todo podo facer, en galego es todo mundo, meu mundo é. En galego leo, en galego escribo, en galego bailo, sabes que é bonito. En galego todo podo facer, en galego es todo mundo, meu mundo é. En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que é bonito. En galego todo podo facer, en galego es todo mundo, tan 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 Axouxere, cogomelo, xeitosiña, buxo, meiga. Queixo de tetilla, queixo de tetilla, queixo de tetilla. Toc, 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 toc. Plas, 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 plas. Boom, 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 boom. Toc, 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 toc. Ooh.
Pan de millo. Plus. En un lugar de La Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo. Es ist noch nicht lange her, da saß ich nach des Tages Arbeit müde im Gasthaus und voll. Il a tournoyé sur elle-même comme quelqu'un qui ne sait plus où aller. Des exclamations. كيف الحال مريم الأولى؟ كل بخير. Depois ex lava a panela. O costume não é esse. Warehouses ou private drive. Cars. Tem Galicia um idioma próprio? Estamos fartos de saber que o povo galego fala um idioma de seu. Filho do latín, irmán do castelán e pai do portugués. Rapaz, rapaza. Orgullosos do noso. Orgullosos do noso. Orgullosos do galego. Orgullosos do galego. Orgullosos do galego. Orgullosos do noso. Rap en galego traemos, facemos, vemos a cultura que temos xa dende nenos pequenos. Dende nenos pequenos. Amigo. Repaso que fago, como e toco irado. Contrato información porque son desconfiado. Non flipo co primeiro que me sae na pantalla. Sei buscar diamantes no medio da falla. Navego na rede, controla a miña nave. Surfeo nas ondas de todos os nobres mares. Quero que respetes as miñas creacións. Se as compartes lembra de citar este autor. Teño estilo propio e deixo pegada. Na rúa e na rede, correcta e educada. Non gosto de quen oculta identidade para logo nos muros dicir barbaridades. Non, non gosto non, non de coquesía. Eu fago na rede o mesmo que na vida. Os mundos paralelos, as vidas virtuais, pero sempre atento ás vidas reais. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. O galego necesita máis protección. El gallego necesita máis protección. Galician language needs more protection. Orgullosos do noso. Orgullosos do galego. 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 Ai la lelo, ai la lalo, galego hai que falalo. Chas, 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 chas. Ai la lalo, ai la lelo, que é meu teño que defendelo. Chas, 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 chas. Falo galego porque quero, porque me gusta, porque me peta. Falo galego porque sí. Chas, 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 chas. Porque me sae dali. Digo, de dentro, e se non o digo, revento. Chas, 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 chas. Sí, con... Thank you.
de la lume. Muy bien, sí, mañana se ve. Gracias. Gracias, Varela. Dime, mamá. Fillo, que tal? Que tal, que faz? Estou ca tua avoa e co teu pai. E que tal están? Bueno, eles están aquí a lareira o lume. Estuveron un pouco pachuchos, pero ora vamos, E ti? Ti que faz? Mira, estou aquí co Windows 7. E xa te entendo ben. Moi ben. Mira, deixo-te agora que teño moito traballo. Chámate despois, vale? Oide, fillo. Logo mando-te un e-mail. Moi ben. Dille a papá que o quero. Veña, adeus. O teu fillo dice que te quer. Eu tamén o quero, ela. Que, están todos aí ben? Nos aquí tamén estamos ben. E vos no Brasil, seguid no mesmo traballo que tiña. Sí, sí. Moito malé. Nós aquí no Pablo queda moi pouquinha xente. Tan pouquinha xente que xa nos contamos os dedos dunha mão. Galicia é unha terra unida pola maxia, polas tradicións, polas lendas arredor da lareira e sabores de sempre. Tamén é industria, tecnoloxía e innovación. Agora, grazas a Microsoft en galego, estamos máis unidos ca nunca. Galicia é moitas cousas. E nós, como a ti, formamos parte de todas elas. Como a chuvia no inverno e a calor no verán. En galego. Xa, sí, en galego. Xa, sí. Inda pois que non lles falan os seus fillos en galego, porque pensan que é unha lingua para pobres e paletos. En galego. Xa, sí, en galego. Xa, sí. Os teus pais animarás a falarche en galego, que non lle van saídas nin tampouco cae o pelo. En galego. Xa, sí, en galego. Xa, sí. Hai rapaces e rapazas que oír o instituto non queren falar galego porque din que é montuno. Mas se alguén che fai tilín e o queres namorar, fai as beiras en galego, de seguro ligarás. Thank you.
e rapacas que queren falar galego, pero aínda non nos falan porque din que teñen erros en galego. Xa, sí, en galego. Xa, sí, aunque o fales todo o día non se pode sentar mal, nin da mocos nin da febre, fai a proba xa verás, en galego. Xa, sí, en galego. Falemos a nosa lingua, que é unha lingua moi moderna, nas escolas, en as casas, nas cidades e aldeas. Falemos a nosa lingua, que é unha lingua moi moderna, nas escolas, en as casas, nas cidades e aldeas. Falemos a nosa lingua, que é unha lingua moi moderna, nas escolas, en as casas, nas cidades e aldeas. Falemos a nosa lingua, que é unha lingua moi moderna, nas escolas, en as casas, nas cidades e aldeas. En galego. Xa, sí, en galego. Por mirar, mira, será de esperar que el mundo gira. Ah, él no se sabe parar, estoy contenta de estar aquí de tero en meu lar. O que me inspira es el comunicar, entoleteme. Hizo de que te cuento todo que ajá. Estoy tan tan perto de ti, ti. Estás tan tan perto de mí. Visto que pago tan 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 singular. Escribo un mundo tan tan particular. Información que podes necesitar. Distracción que podes aproveitar. Ajá. En un digo no son algo cultural. No lo pago por pasta, no son comercial. Sos son un medio de difusión. No aporto lixo y eso no, no quiero. No, aprende o atende o ascende o defende o entende o extende o aprende o atende o ascende o defende o entende o extende o Se con historias coas que te identificas, coas que te embolicas. Se canta música coas que te zarambicas. Iso é que te implicas, que non te complicas. Gústame o que fago, non no podo deixar. O mundo dá en voltas e eu non podo parar. É o teu xeito de poder conectar, A miña teima de poder cho contar. Estar fronte a ti non é unha casualidade. Ti estás o caro dunha realidade. Ter un servizo é ter unha seguridade. Estar seguro é unha necesidade. Podo ser a túa voz, podo ser o teu medio de comunicación. Eu podo ser ti, ti pode ser eu. Un bobo cunha cultura, ten unha voz de seu. Aprende o, atende o, ascende o, defende o, entende o, extende o. Aprende o, atende o, ascende o, defende o, entende o, extende o. O atende o ascende o defende o entende o extende o aprende o atende o ascende o defende o entende o extende o
radioactivo, máis dun radiador que fala. Entendes, ten unha película e morren porque desenchufan. A ver, nenos, vouvos a ler un conto. Os nenos do meu povo. Sito, Soneira, está decalados. Algún día contaré os nenos que hai no meu povo. Estou seguro que son... Esta cinta está que flipa. Es verdad, todo eso. Trangalhada é esta? No meu mundo, un gato é un rato. A mí gustame a música forte, ler e improvisar. Pois no meu, o S é fundamental. Eu digo Sita, Lucía e Cancela. Pois eu Josar, Jamel e Gichar. Houve quen se rieu de min por a miña maneira de falar. Si, sí, é de tolos. De min. É de min. Lembro unha excursión no colexio, cando era pequena, que uns de Ribadeo se riran de min e das miñas colegas por como falábamos. Coitadiños, que pouca cultura. Tamén decirme a min iso? Pois a xente inculta que se queira rir, que se ría. Non esquezamos que seguimos falando un idioma. Como o poleto de Pensando Tomé, que dixo que a geada aparecera por influencia do castelán. Aí cada... Este home dicía que os castelán ríanse dos galegos emigrados porque non eran capaces de pronunciar a jota. A ver, sen dúbida o razonamento máis lóxico é o de Santa María. A geada aparece pola evolución da propia lingua. E o seseo o que? O seseo é a parte do galego. Os raros non somos nós, somos que non o falan.
Nós seguimos falando un idioma que ten as variantes a segundo onde vivamos. Eu estou orgullosa. E eu? Eu digo Domingo, a que soa ben? Ademais, cantos autores literarios pareu nosa terra. Cada un escribía segun a súa zona. E facían obras de arte. Grandes obras de arte. Nacín sendo galego e morrerei sendo galego. Nacín falando con Cecilia Geada e quero seguilo facendo. Non quero que me chamen inculto nin digan que son do rural. Non quero ouvir. Podes repetir? Non entendín. Porque volverei a repetir do mesmo xeito. Da mesma forma. Da miña forma. Se non entenden a primeira, farano a segunda ou a terceira, mais acabarán entendendo. Son galego e por eso non dubides de que... Escriba. Cante. Lige. Sinta. Me enamore. E fale como galega. Houve quen se rieu de min por a miña maneira de falar. Si, sí, é de tolos. É de min. É de min. Lembro unha excursión no colexio, cando era pequena, que uns de Ribadeo se riran de min e das miñas colegas por como falábamos. Non sei quen se burlaría do Sese ou da Geada. Algún inculto hache en todos lados. Pero desde logo que nosoutros non o faríamos, porque defendemos as variantes de cada lugar. Eu digo camiois e pantalois. E ladrois e cabrois, que tamén hai en todos os lados. E se non é fato? Eu diría que é fato. Eu digo camín e padrín. Eu digo folgueira e maceira. E eu, dou chuchos. E aquí facemos a matanza do cocho e non do porco. E dicimos pícaros, brosa e sapagueira, que é unha palabra ben bonita para un bicho ben feo. Eu digo cosco e digo e xa está. Nosotros falamos así, e seguro que en Vila de Cruces ou Moaña din de outro xeito. Pero todo é galego. A nosotros gusta o galego con todas as variantes. Estou orgulloso. Estou orgullosa. Estou orgullosa. Estou orgullosa. Estou orgullosa. Estamos orgullosos do galego.